Bo día a todos e todas e benvidos a un novo vídeo do canal Ciencia na Montaña. Hoxe falaremos da tectónica de placas. A tectónica de placas ocorre debido ao calor interno do planeta e a forza de gravidade que fan que se produzan correntes de convección que fan que se movan as placas e ben poden chocar ou separarse. A continuación vou explicar os 4 tipos de choques que existen. O primeiro que vou explicar é o borde converxente. Pode ocorrer entre unha continental e unha oceánica ou entre dúas oceánicas. Entre as características deste borde destaca que a destrucción da copia. É unha zona de subducción polo cal se produce unha fosa. Hai elevada actividade sísmica e volcánica. Pola densidade das placas sempre se mete por debaixo a oceánica. Algúns dos exemplos de cando se xuntan dúas placas oceánicas son que se forma un arco de illas, como por exemplo Xapón, e cando se unen unha oceánica con unha continental, formase unha cordilleira volcánica, que por exemplo son os Andes. O segundo choque é o borde de colisión continental, que se produce entre dúas placas continentais, donde se produce unha elevación de hielo. Formanse grandes cordilleras, non hai ninguna actividade sísmica nin volcánica, e algúns dos exemplos son o Himalaya e os Pirineos. O terceiro tipo de choque é o borde diverxente. Aquí son dúas placas oceánicas que, en vez de chocar, separanse. E o que formamos aí é unha dorsal oceánica. As características deste tipo de bordes son que se crea colles e que se separan en vez de chocar e que hai unha gran actividade volcánica. E algún exemplo son a dorsal atlántica. O cuarto tipo de borde é o borde de cizalla. Neste caso, ningunhas nin se separan nin se xuntan. O que fan é rozarse. Aquí nin se crea nin se destrue a copia. E un gran exemplo é a falla de San Andrés. Neste tipo de borde hai unha gran actividade sísmica. Hai dous exemplos que non ocorren nos bordes das placas, como vos acabo de contar, senón que ocorren no medio, e é o que vos vou explicar. Como se formaron as Islas Canarias? Pois o que pasou aquí foi que desde a capa D saliu unhas plumas de magma que atravesaron unha placa oceánica polo medio, o que chamamos un punto quente, e desde aí saliu unha isla. E aí hai unha gran actividade volcánica. Cando ocorre o mismo fenómeno que este, pero atravesando unha placa continental, chamamos de abismo. Moitas grazas por chegar aquí e suscríbete ao noso canal.